A costeira do Bocarte non terá cambios desta campaña. O conselleiro do Mar agarda que se conte co sector galego para pactar posibles modificacións no desenvolvemento da próxima costeira. A incerteza é unha das sensacións predominantes entre os armadores e pescadores de cerco galegos, ao non saber se esta campaña da anchoa no Cantábrico Noroeste contarían con menos cota por un novo regulamento elaborado en Madrid, no que as flotas vascas e cántabras terían a maioría do cupo. O sector galego NUSE e xunto á Consellería do Mar conseguiron frear este novo modelo de xestión. Nos fixemos unhas reclamacións conxuntamente co sector, nos estamos xuntando con eles. Xa enviamos dúas cartas ao propio Ministerio, unhas cartas en donde facíamos o planteamento do sector conxuntamente coa Consellería e aí lles dicíamos a necesidade de seguir coas mismos criterios que se habían utilizado hasta entonces e se había algún cambio, facelo con tempo, facelo con diálogo, facelo con aportación de informes, facelo con sentido común, falando coa xente e co sector. Hasta ahora parece ser que iso vai ser así. Está claro que parece ser que tamén que vai haber un cambio, pero esperemos tamén que en ese cambio haxa o tempo suficiente como para que o sector, e falamos en este caso de Galicia, do sector galego que é o máis importante do cerco que hai a nivel español, tamén puidamos decir e dar as súas opinións cara a este posible cambio. A campaña do Cantábrico Noroeste aínda non comezou, pero sí que o fixo na zona 9A, polo que a anchoa está a comercializarse en lonxas da comarca. Eso é importante para as cofradías que en este caso están a descargar este peixe, polo tanto, que siga así moito tempo, a ver se é certo que podamos continuar unhas semanas máis antes de que se teñen que ir hacia o norte. Bueno, a verdade é que os movimentos dos bancos de peixes, ás veces hai cambios que non son tampouco os esperados, pero en este caso estáse facendo posible e aproveitando en este caso nosos pescadores e algunhas das nosas cofradías para tamén para facer esa captura nas nosas mares e que os recursos queden nas nosas cofradías. Nas lonxas da comarca posáronse xa un total de 410.790 kilos desta especie que se comercializaron por 526.829 euros, cun prezo medio de 1,28 euros o kilo, segundo se recolle na plataforma Pesca de Galicia, dependente da Consellería do Mar. Esta mañá, o conselleiro asistiu en Porto do Son a unha descarga desta especie. Durante estas semanas, os nosos cerqueiros están aproveitando que o Bocarte está polas nosas augas para ir a pescalo. Foron cerca de 500 toneladas as que se levan capturado hasta estes días, unha facturación de máis de 630.000 euros, son uns datos moi importantes para a nosa xente do mar e para as nosas cofradías. E dese porcentaxe, dicir que o 75% desa captura foron descargadas aquí no Concello de Porto do Son. A Secretaría Xeral de Pesca apunta que a proposta de cambio da xestión da campaña do Bocarte no Cantábrico Noroeste deberá agardar ao precisar un maior prazo de tramitación e o inicio da pesqueira é inminente. A previsión que hai é de abrila nesta zona o luns 10 de marzo.